que según as nosas referencias ocupan, aí o teñen vostedes nesta imaxe aérea, a primeira posición. E dá impresión esta imaxe tamén a recuperación do Náutico de Vigo por a parte superior, mentres Muros sigue plantexando unha férrea loita cando vamos a chegar ao ecuador desta tanda. Sempre que ademais da prestixiosa bandeira Concello de Vigo tamén está esa Liga do Noroeste de Traíñas, competición que cumple a súa primeira edición e que na última tanda veremos as mellores embarcacións. Afrontan xa as embarcacións a segunda ciaboga desta tanda. Pois vanse manter tan igualadas como na segunda. Primeiro vai pasar Vila de Cangas, segundo vai pasar Muros, por lo tanto invértese as posicións, aínda que con dificultades Cangas, que non se leu ben. Terceiro, polo tanto, é Náutico. E cuarto e quinto, a Cabana e Coruxo, tamén moi igualados. Aí teñen os centros. O Náutico de Vigo tamén non fixo unha boa virada. Polo tanto, neste momento, Vila de Cangas ocupa a primeira posición, superou no segundo treito a Muros, pero mantense unha escasa diferencia. Observen na parte superior como o Náutico de Vigo nesa ciaboga tamén perdeu algo de potencial. Quedouse algo atrás. Temos a repetición desa segunda ciaboga. Os problemas e as dificultades para virar nesta zona, moi asustado. Por lo tanto, temos os tempos oficiais desta segunda ciaboga. E aí pasou un primeiro lugar Vila de Cangas con tempo de 10:07 por diante de Muros con 10:09. Moi preto, terceiro Náutico de Vigo 14, cuarto Coruxo con 10:20 e quinto a Cabana con 10:21. Hai que lembrar que na clasificación xeral Muros e Vila de Cangas que se están a disputar esta segunda quenda están separadas por só 2 puntos. Vila de Cangas 110, Muros 108. Por lo tanto, Muros tería que avantaxar a Vila de Cangas en dúas posicións se quere rematar por riba nesta Liga de Traíñas. Esa segunda ciaboga, os suíces dan ya a Coruxo a cuarta posición, pero por un segundo de diferencia a Cabana de Ferrol. Realmente pasaron as dúas por esa ciaboga moi igualadas. Habría que establecer unha clasificación final, pero como podemos probar nas imaxes que ofrece a Televisión de Galicia, as dúas embarcacións pasaron igualadas por esa ciaboga, por lo tanto pois casi que se manteñen as posicións. Temos a Muros, con Vila de Cangas. Esa é a loita desta segunda tanda polo primeiro posto, por impoñerse nesta tanda. As diferencias entre os dous son mínimas, un 2 segundos en cada ciaboga. Van a afrontar a terceira e última para despois facer o último esforzo no último tramo desta segunda tanda. Por esa clasificación da Liga do Noroeste de Traíñas, con Samortos 966 puntos, Amegrove figura segundo con 155, Perillo terceiro con 154, Ares e cuarta con 142,
Irán en quinta con 140. Todas estas embarcacións veremos la en acción a loita por o título nesta bandeira Concello de Vigo, tamén da Liga do Noroeste de Traíñas na última tanda. Ahora están competindo Náutico de Vigo, que é sexto, 111 puntos, Vila de Cangas 110, Muros 108, a Cabana de Ferrol 89 e Coruxo 78. Mantense, por lo tanto, duelo nesta segunda tanda entre Muros e Vila de Cangas. Náutico de Vigo, que parece que vai perdendo pouco a pouco as posibilidades de entrar na loita por os dous primeiros lugares, e xa un pouco máis atrás a Cabana de Ferrol e Coruxo. E todo parece indicar que Vila de Cangas e Muros, con permiso do Real Náutico de Vigo, van a disputarse a victoria parcial nesta segunda tanda. No último treito no será definitivo. Parece que agora Muros está por diante de Vila de Cangas, beneficiada quizáis por esa peor virada do cadro da traíña canguesa. E aí está xilizando o ritmo a traíña de Muros, que ven polo carreiro número 1, ven aquí en primeiro termo. Xusto o seu carón vai a de Vila de Cangas, pouquiño por detrás cando afrontan xa esa terceira virada, esa terceira ciaboga. Imos ver como negocian os patróns e os proas esta virada. Aí a temos. Pois a virada vai a ser igualmente unha igualdade máxima, tal como sucedera nas anteriores. Hubo aí algunha dificultade, solventada en principio con acerto. Náutico de Vigo, que é terceiro, e mantense na cuarta e quinta posición a Cabana de Ferrol e Coruxo. Pero Muros e Vila de Cangas xa están bastante distanciados dos seus rivais, e polo tanto, con diferencias que son mínimas, vanse a disputar a victoria final, este último esforzo, o cuarto largo, donde hai que emplearse a fondo. Aí temos a repetición, observen na parte esquerda das súas pantallas como Muros e Vila de Cangas loitan por virar primeiro. Dá impresión, por lo menos visualmente, que Vila de Cangas é a primeira en virar. Muros, a que temos aquí nas súas pantallas, que quiso axustar tanto que se enganchou. Observen aí coa ciaboga. O primeiro tuvo que desenganchar a ciaboga. Tamén sabeu bastante iso, quilles perder un treito importante. Por lo tanto, Vila de Cangas vai ahora mismo en primeira posición. Muros perdeu esa terceira ciaba algunhas das súas posibilidades, a lo menos aparentemente, pero ainda lles queda a mitad deste tramo para chegar á línea de meta. Bueno, vemos os tempos oficiais, como o engancharse con esa ciaboga custoulle moi caro a Muros, porque na virada Vila de Cangas ocupaba o primeiro posto con 15.36, Muros 15.38 e Náutico de Vigo 15.49, pero agora víamos na imaxe aérea como a traíña do Náutico de Vigo se estaba chegando moito a de Muros, e está a costar un pouco coller outra vez o ritmo a Muros. No cuarto lugar, empatadas, segundo os xuíces, a Cabana e Coruxo, cun crono de 15.57 as dúas embarcacións. A igualdade máxima e detalles como ese de engancharse na ciaboga pode provocar que se perdan uns segundos, neste caso solamente dous, que poden ser moi importantes. O se ven a Vila de Cangas, que está superando a Muros
neste último treito despois da igualdade que mantiveron as dúas embarcacións ao longo de casi toda a proba. Por a parte superior